A Garda Civil detivo a dúas persoas en Rianxo como presuntas autoras dun delito de tráfico de drogas. Foi no marco da denominada Operación Finoca. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, a investigación iniciouse en decembro pasado, a raíz das queixas de varios veciños sobre a existencia dun piso en pleno centro da vila, con actividade sospeitosa relacionada co tráfico e o consumo de sustancias estupefacientes. Tras a correspondente autorización xudicial, efectuouse un rexistro no domicilio, que deu como resultado a incautación de 473 doses de cocaína e preto de 8.000 euros en metálico, así como tamén varios teléfonos móviles, balanzas de precisión e outros obxetos empregados de forma habitual na manipulación das drogas. Segundo puideron constatar os propios axentes na narcovivenda, residía unha familia composta por 4 adultos e un neno pequeno. Os dous prendidos xa foron postos a disposición do xulgado de instrucción número 2 de Padrón. Dende a Garda Civil destacaron tamén a importancia da colaboración e a información facilitada polos veciños, vital á hora de poder facer fronte a este tipo de actividades delitivas.